As queixas no sector pesqueiro seguen sen parar. Denuncian a caída en picado do prezo do xurelo e acusan as confrarías e o goberno de permitir unha sobrepesca que está a danar o sector. A abundancia inesperada de xurelo está a provocar novas polémicas no sector do cerco. Os armadores denuncian a falta de control e a caída en picado dos prezos. Resulta que apareceu o xurelo no cantil, que nunca se pescou ao cerco aí en esas zonas, aí por onde estaba pescando o arrastre. O peixe puxos a flote, debía ter comidilla, bastante camarón, comidilla, e apareceu moitísimo xurelo. Xurelo de 2 a 3 en kilo e casi de 700 gramos en kilo. Segundo afirman os armadores, esta situación fixo que moitos barcos saísen ao mar sen límites de captura. Os barcos, cargaron os barcos como lle saleu da gana sin topes, porque agora non temos topes, e botaron o peixe, ese peixe que se estaba vendendo o arrastre a 4 euros e pico e a 2 euros e pico cerco, resulta que se chegou a vender a 40 e a 30 céntimos aquí no muelle de Portosín e máis nos outros muelles, pero aquí tamén é un desastre, aquí é un desastre. A baixada dos prezos, segundo os profesionais, está a malgastar as cotas de pesca e a deixar sen saída o produto local. Desta maneira, sinalan a xestión das cofradías e a falta de control administrativo como parte do problema. Estuvose malgastando a cuota. E iso de quen é culpa? Iso non é culpa do goberno. Iso é culpa dos que están gobernando as cofradías, dos que representan a pesca. Porque eu cando estaba de patrón maior en esta cofradía, e había no profundo, e no castaño, en todas estas pedras de agua, moito peixe, falaba unha reunión na cofradía cos armadores e baixábamos as cuotas, baixábamos o peixe e poñíamolo un tope diario baixo para todo o mundo, grandes e pequenos, que non pasa nada, e agora non se fai nada deso. Mentres os grandes barcos seguen a descargar toneladas de xurelo, os máis pequenos aseguran que non teñen a quen venderlle o peixe. Isto consinteu no goberno, o goberno é o culpable de todo isto que está pasando no mar. E despois, armadores que parece que somos depredadores total, depredadores. Toda esta xuventud que ven agora, ou a moderan, hai que meter tamén na cofradía personas moi responsables, e que lle pasen a información como asesores que son da Consellería de Pesca, como asesores que somos, os que estamos nas cofradías, pasarlle a realidade, e dicir a verdad, non estar con panos quentes, porque mentres se viñan os barcos estos cargados, 4 barcos pequenos que se pescaban aquí poucos xurelos, non llos querían nin os gatos, non tiñan a quen venderlo, das cuenta? Porque valían estes peixes grandes, pero os pequenos non. Estes van para Libia, van para X países, por aí adiante, e para toda España. O sector reclama medidas urxentes e unha revisión das cotas para evitar que a sobrepesca e a falta de planificación acaben co equilibrio do mar e co sustento das vilas mariñeiras.